era visto. Ola, amigos! Como ven sendo habitual nestas datas, hoxe teño vos preparadas 3 peripecias terroríficas de dubidosa veracidade que de seguro vos van poñer os pelos de punta. Arrancamos! A noiva de Jukic. Volve o Celta Dépor. Un ano máis achegábase o noso derbi, o Celta Dépor, o mellor partido do ano, para o mundo. Pero ao mesmo tempo estaban empezando a pasar unha serie de cousas un tanto extrañas. Eu non recordo nada igual, nada. É que non o hai. Di a prensa que dende que hai registro nunca se vira cousa semellante. Hai meses que non gaña ningún equipo galego. E máis, perden por goleada. É récord de tarxetas en memoria de lesionados. A ver que pasa co Celta Dépor. O que vai pasar? Cando xogan dous equipos galegos, pois están patando a ceros todo. Está pasando en preferente, en terceira, sabes? Non hai que engañar. Mira como está a cousa que a UEFA dixo que ia meter cartas no asunto. E como se mete a UEFA, amigos, estes van duros coa corrupción. Pero é que estatísticamente non é posible, non ten lógica ninguna. É que non o ten. Cousas extrañas que ás veces pasan e que a ciencia non pode explicar. Non sabedes o que dicides, insensatos. Nin estatísticas, nin ciencia, nin lógica, nin anatemas deses. Todo isto ten que ver cunha forza maligna, algo sobrenatural. E isto só está empezando. Pero que susto me meteu a vella, pero de onde saliu? Deixa. Cousas de mamá. Gusta lle entrar así de súpeto nos sitios e asustar a xente. A mí faimo cando estou no cuarto de baño, cando estou a pique de facer de vientre, me dice, servizo! Me cago usted por sí, claro. Non, o contrario, córtome. Basta. Cousas de dona Hortensia, tampouco hai que darlle máis importancia. Mentres, o noso derbi estaba ao caer. Mirade o que me tocou no posto de tiro da feira. Mola moito o teu estilo para disparar. Sí, a verdade é que collo a escopeta, pecho os ollos, dou voltas e dispara a ver se hai sorte. Como se gustaba a xente que estaba cerca. Sí, ao final o do posto dou unha muñeca para que non seguise tirando. Dixo que se quería desfacer dela, que non sei que, dunha maldición, pero... Mira, ti porque tes unha muñeca do Dépor se ti és do Celta. Bueno, pues yo que sei, era a única que quedaba, pero que si podo usala para tirarlle cousas ou... Tampouco te pases, pañazo. Nós temos que marchar, que temos cousas moi importantes que facer pola xente. Sí, ides ao botellón, non? Sí. Eu tamén marcho. Non, eu tamén. Paga aí. Éramos todos alleos ao poder maligno que acabábamos de meter na casa. Que tranquilidade, non dou dormido. Noto como unha vibración extraña. Eu tamén. Como se algo terrible fose pasar. E gases creo que non son, Bos días, Kevin José. Esperta! Pero que es un muñeco diabólico como a Yuki, non serás estos malignos, non? Non berres. Escoito que che teño que dicir. Son a moza de Yuki e veño vingalo. Vou dicir a todo o mundo. Escoítame antes. Ti queres que gañe o Celta, verdade? Home, claro que quero que gañe o Celta. Entón, non deberías dicir nada. Eu estou contra o Dépor e convenche estar calado. Vale, pues si estás en contra do Dépor non teño nada de que preocuparme. Claro que non, Kevin. Durme tranquilo. Vale. Que satisfacción dá así cando faz o traballo ben feito. Pobre imbécil, non és máis que un instrumento na miña vinganza. Kevin non tiña nin idea de que estaba sendo utilizado por poderes moito máis terribles do que nós nunca poidamos entender. Mentres, chegou o día do Celta Dépor. Moi tranquilo te vexo, nene.
É certo que antes do último derbi saíches a calle espido, do nervioso que estabas. Pois, hoxe sí que non o estou, Estou super relaxado, porque estou moi seguro de que hoxe imos gañar. Ai, ti, é porque estás tan seguro. Por nada, polas miñas cousas, E empezou o partido. Era terrible, amigos, terrible. Nunca tal se viu. Que desastre, macho, que desastre, mi home. Que barbaridade. Non van 20 minutos e xa van 3 lesionados e 2 expulsados por equipo. Pero se non dan 3 pases seguidos, ben, home, por favor. Este árbitro que é un payaso. Mira, ti pita en contra dos dous equipos. Non oiches que iban quitar puntos e que queren descender os 2 equipos por asuntos administrativos. Mira, ti. Pois eu, a verdade é que non entendo nada, porque, claro, ela díxome que ia ser un partido malo para o Depor, pero non dixo nada do Celta. Que dis, nena, que dis? Ela, quen é ela? Quen vai ser ela? Ela, a boneca, a moza de Yuki. Díxome que ia ser un partido malo para o Depor, pero, claro, está sendo maligno para todos. Mira, Kevin, mira, sácate desas cousas malignas, fai o favor, Non quero que andes nesa... Traballache a cabeza... Cala un pouco, anda, cala un pouco. Pero logo vimos que tiña razón. Kevin ten razón. Por fin vou vingarme do meu amado Yuki. Veño a acabar co fútbol galego. Pero entón, os males todos do fútbol galego e as cousas tan raras deste partido e a ameaza de descenso do Celta e do Depor son cousa túa tamén. Sí. E isto é só o comezo. E a ver, escoitame unha cousa. Ti dixécheme que ias facer todo para que lle seise mal ao Depor, pero non falache nada do Celta. Nunca creas nunha palabra dunha boneca diabólica, Kevin José. Só fuches un instrumento para a miña vinganza. E cando remate co fútbol, vou seguir cos gaiteiros, as festas patronais, os fogueteiros, o churrasco. No, o churrasco non, por favor, Vou ir contra todo o que vos gusta. As feiras, as sesións verbús, a panorama! Pesada. Que fixeche? Como que fixen? Arrancar da cabeza, ou non o viche? Dixo que era maligna, pero non dixo que... non me podes arrancar da cabeza. Que me aparece unha pesada que non me dixo ver o partido. Pois, a ver que pasa agora ca maldición. Pois pasou que sen a boneca o partido foi moi ben. Un partidazo. O mellor partido que se recorda nunca. Ui, é o máis limpo, E ao final, desapareceron as ameazas de descenso administrativo. Rematou, empatados. Sí, moi ben xogaron os dous, desde que Kevin lle arrancou a cabeza a boneca. Ala! Vamos dicir unha cousa, non hai partidos máis bonitos que o Celta Depor. Claro que sí, home. Non hai nada como vivir o noso derbi. É verdade, é ben bonito, Non deben de facerlle caso a esa boneca maligna. Nené, es un fenómeno, Imposible sentir, ven aquí. E así rematou o conto da maldición. Xa non vai haber máis problemas con bonecos diabólicos. En principio. Mamá, mira o que atopei xunto á casa. É un boneco de Mostoboi. Voulle tirar os cans. Non, Anselmito, deixame a min. Non será maligno. Por favor, Anselmito, é un simple boneco. O daquela boneca era un caso aillado. Non creerás nas patrañas heréticas, non? Non sei, o que ti digas. Hola, amiguiño. Hola, Hortensia. Son o boneco Mostoboi e estou ao teu servizo. Ti e eu imos facer grandes cousas xuntos. O que digas, ama? Encontros na terceira fase do polígono. Biches, aquí pon que van a mañar a fochanca criminal que hai na entrada do polígono. A ver se é certo. Era boa. E desde cando o alcalde se preocupa por amañar as fochancas, ó? Kevin, que tes, ó? Que ves pálido como un defunto. Acabo de vivir unha experiencia paranormal.
Viña no cuadro, botellón, e de súpeto apareceuseme un obxeto misterioso que botaba luces a lo loco. Ah, no, carallo, bueno. Ese é o flash do radar, nené, que pega uns fogonazos criminais. Prepárate, vai aforrando que eu desta vez non che solto un peso para pagar a multa. Que non era o radar, eran luces de cores e saían dun obxeto estilo ovni e de repente empezou así a chupar de min, así como intentando aducirme. Abducir, vou-te abducir eu. Pasa, que andas nos porros, Kevin José. Sí. Non, pero que non é dos porros, Non, o teu cuarto castigado, veña, vicioso. Oh, nacionalistas! A mí non me falen nesa lingua de porreiros que chalaba a boca un chabrón, Está rebelde. Está. Seducido por un ovni. En principio, pensei que a cousa quedaría aí, na clásica disputa entre pais e adolescentes dos sábados pola noite. Pero non. O día seguinte, a cousa foi a máis. Pero pra peor. Pois parece que do arranxo das fochancas vai en serio, Ata acordoaron a zona para que non caia ninguén. Bueno, tamén non era sen tempo, por favor, que de chimpís que le haban caído. Bueno, é o burato, medre, calquera día papa alameiro inteiro. Que faz, Kevin? Nene, que cola caos, non nos regalan, hombre. Pero... Isto é a forma. Que merda fixo? Pois non che sei. Parecen unhas tetas con un corazón. Ese é que está enamorado. Non, que cando se enamora bota colonia e o se cheira ca petrena. Ai, Moncho, para min quedou o salto dos porros o ADSL. Pero non. Kevin estivo todo o día pechado no cuarto, así que tiven que ir mirar que facía. Amigos, nin vos imaginades o que se cocía ali dentro. Que pasa, campeón? Que? Dios, para que é todo isto? Pues non sei, pero creo que son corazóns. Xa vexo, home, pero para que son? Para Jessica María Lambón. Non creo que non, Ui, pillaban, non me digas que andas picando por fora, que andas con outra. Non. Aló, para que son? Para que carallo pintas estes corazón? Pois non sei nin o que son, nin para quen son. O único que sei é que só me deixa facer isto. Só che deixa quen? Quen che deixa? Unha forza superior e misteriosa. Xa che entendo, sí, eso pásame a min ás veces tamén. Méteseme dentro a voz de Jalloso e cando me dou conta estou mandando saúdos a todo canto concello e parroquia en Galicia. Boas noites, Culleredo. Benvidos, claro que sí, un aplauso para Manzaneda. Non, papá, que non é Galloso. É alguén que está por enriba del. É alguén que o sabe todo sobre min. Que o sabe todo. Aí logo é un ser omnívoro. Sí, é un ser omnívoro e superpoderoso. É alguén que ten para min un segredo que non me he revelado. A ver se vai ter razón Elvira e o rapaz xa pegou o salto dos porros ao ADSL. Acordonaron toda a zona. E ata puxeron a Garda Civil para que non entre ninguén. Para mí que nos ocultan algo. Home, seguro. E logo ti crees que fai falta tanta parafernalia para tapar unha fochanca? E ti que opinas, Moncho, que estás moi calado? Que opino de que? De que vai ser, Moncho? Do arranxo da fochanca do polígono. Non estaba atendendo, estou preocupado por Kevin. Mirade para aquí, mirade que cousa fai. A ver. Ui, eu como artista non lle vexo moito futuro, Inquedante. Isto desprende algo estremónico. Ata paranormal, diría eu. Como misterio que envolve o arranxo das fochancas. Ai, falaches, carteiro! Me acabas de dar coa clave. Vostede onde saiu, dona? Cala a boca, cabronazo! É que non vedes a relación entre estes debuxos e isto. A televisión é que está apagada. Agase que aprende. As autoridades aseguran que a fochanca da terceira fase do polígono de Lameiro quedará amañada definitivamente esta mesma noite. É certo. A fochanca é igual aos corazóns que dimos ao Kevin. Como é posible? Porque nin eses maragatos son corazóns, nin iso unha fochanca. Entón que é? É o sinal que marca o lugar onde vai aterrar o platillo voador dos extraterrestres. Entón Kevin non mentía. Os marcianos están aquí en Lameiro. Sí, Moncho, sí. Por motivos de seguridade, as autoridades pregan a cidadanía que non se achega a proximidades da fochanca ata o remate das obras.
vai ser ali, na Fochanca. Encontro na terceira fase do polígamo. O que non entendo é que se lles perdeu aos marcianos aquí. Tendo un ovni, poderías ir a calquer sitio mellor na galaxia. Por exemplo, eu iría a París, ou a Marinador, ou a... Non é a primeira vez que nos visitan, non. No 997 viñeron roubarnos as campás da catedral e a principios do século XIX tivemos que enfrontarnos a eles na batalla del Viña. Perdoe, dona Hortensia, pero os que levaron as campás da catedral foron os mouros. Os da batalla del Viña, os franceses, non? Mouros, franceses, extraterrestres, marcianos, tanto ten, todo é a mesma merda. Veñen aquí a impoñernos a súa civilización superior. Logo o meu Kevin está en perigo, non? Sí, Moncho, sí. Kevin, un dos elexidos para marchar con eles no seu platillo voador. Bule, Moncho! Bule! Tes que impedir que o aduzan e o convirtan o calvinismo! Kevin. De muxiños todos. Non me esperar pra cear. Marcho cos murcianos. Marcianos, marchou, merda. Pero como podo ser tan mal pai, home? Como non puiden decatarme de que estaba sendo seducido polos extraterrestres? Pasa pra casa, Sotoiro, pasa! Quero ir con eles para o teu planeta. Pero o teu cuarto para onde vas a ir? Castigado un mes. Non é justo. Non é xusto. Como estou elegido, mamá? Pero o teu cuarto elegido. Veña, de cabezas. Collino a piques de subirón. Menos mal. E que facías ti ali? Fun mirar con camucha. Normal. Tanto secretismo era unha tentación para esas dúas lerchas. Pois estabanche todas as autoridades, o presidente da Xunta, o da Deputación, o secretario xeral de Fomento. E bicho los marcianos? Non valen nin para mirar pa eles. Pelos, cativeiros, escuchimizados. Agora, a nave. O ovni mexa polo tráiler da Panorama. Hai que ver que cantidade de luces de colores ten ese trebello. Que maravilla. Menos mal que estabas ti ali, cariño, para que non levaran o chiquitín. Ainda que habían pensado casi mellor era que o levaran con eles, claro que sí. Pero que dis, home? Ti non ves que os marcianos o calen aos terrícolas para facer experimentos, para meternos ondas polo cu e facer extremoninos? Bueno, carallo, pues polo menos tiñan traballo, valía ser de conejillo de India. Porque aquí que futuro lle espera? Dime, que futuro ten aquí? El non vale para estudar, non quere traballar. Veña Pokémon pa aquí, Pokémon fala, vame. Pois, tarde piaches que agora a nave xa vai algo. Basta. Non sei chamar a Iker Casillas a ver cando hai outro contacto paranormal. Crepúsculos. Ben sabedes quen era Drácula, non? O de Pensilvania. Os esquecedio, porque para esta peripecia vampírica non nos vai valer de nada. Que díxame? Ti non foches ver unha película de vampiros. Ti equivocaches de sala e foches ver unha idiotez americana desas que hai por aí. Non, o que pasa é que ti non tens nin idea do mundo dos vampiros. Chavalí, quieto aí, quieto aí que eu son unha autoridade en draculismo. Por favor, mira, non ves que non vos non ter nin papa, que non sabes nada. Mira, o conde Drácula, entendes? O conde Drácula é o vampiro máis grande de todos os tempos. E o que carallo é o tipo ese, papá? Os vampiros chamanse Jasper, Edward, Alice, Rosalie, nomes chulos de vampiro, non iso de non sei que. Nomes chulos de vampiro. Por lojo de allos, cadaleitos e crucifixos xa nin falamos. Home, si queres falamos diso, pero é que iso non ten nada que ver cos vampiros, papá. A ver que te explico. Os vampiros son uns tipos super guapos que viven en California, e que ligan con tipas hiper mega cachondas. Iso son os vampiros. Tío, que sea un porco, un porco a saber que película fuches ver. Hombre, Crepúsculo, a mellor película do mundo dos vampiros. Mira, onde este o conde Drácula que se quite esa borrallada toda. Jessy, teño que ir falar con ele, non me esperedes pasear. Vale, ta logo, Draculín, ten cuidado que non che mordan. Payaso. Jessica e Kevin teñen que falar de algo importantísimo. Sí, home, sí. Este payaso pensa que eu nacín onte. Pensa eu que lles anda na cabeza a eses dous. Na cabeza. Jessy! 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 Estou aquí, que... Buah, tía, é que non te mira, é que...
Kevin, leveite a ver esa película para que entendeses como son. Ah, pois entendín como entendín que son agarrada, porque as palomitas tivenas que pagar eu. No. Para que entendeses que son un deles. Que? A semana pasada mordeume un peregrino alemán que ia cara a Muxía. E desde entón... Desde entón que? Son unha vampira. Uá! Que dis? E se ti queres, pode ser tamén un de nós. Unha criatura da noite. Buah, vale, e que teño que facer? Deixar que te morda no pescozo. Bueno! Morder no pescozo, deixo che morder no pescozo ou onde ti queiras. Ai, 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 pues, dispara, bruta, joder! Ai, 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 ai. Kevin volveu onte ás tantas, pero hoxe pola mañá, contra todo pronóstico, estaba almorzando tipo fresco como unha leituga. A partir de agora non vou tomar leite nunca máis, e cereais tampouco. Ai, mello. Si quero, señorito, fagolle unha torta de chocolate. Ah, non, pero prefiro filloas de sangue. De jode, tamén as prefiro eu. Era ton troido ata que metemos o porco, olvídate. Nin filloas, nin farrapo de gaitas. Tomo o leite ou fago tomar eu? Non! Que a partir de agora xa non volvo a comer nunca máis cousas normais. Papá, mamá, tiño unha cousa moi importante que dicirvos. Metín a vampiro. A ver, mira. Se non tes fame ou estás de resaca, con dicilo con normalidade xa chega, con educación non fai falta inventar payasadas desas. Pero que dis? Que non me estou inventando nada. Que me metín a vampiro. Ah, que non me credes. Verdad, queredes unha proba? Bueno, pois moi ben, aí vai. Son inmortal. Ves? Vedes? Agora que? Que decides? Morrín ou non? A miña Elvira non lle gusta que deixes comida na mesa. Pero aínda lle gusta menos que a desafíes. Que tan burriño é este rapaz. Pásame! Pasa, que inmortal, nin que inmortal. Vouche sacar a inmortalidade a sopapo. Pois que sí, inmortal, mamá. Son inmortal. Podes mallar en min o que queiras, que non me vai pasar nada. Non me cantes que te revento, Como que inmortal? Que? Vaiche pasando a inmortalidade? Vai pasando a inmortalidade, desgraciado. Pero que... Que non dar inmortalidade. Toma, cabezazo. Tú que tes gano, desgraciado. Que tes gano. Un pouco máis. Estivo mallando nel 30-35 minutos. O que tardei en tomar 2 cafés e ler os deportes do xornal. Ata aquí todo normal. O raro sucedeu despois dos golpes. Que? Vaiche pasando a inmortalidade? Ui, non. Non, para que vexas, son inmortal, que é o que te está dicindo. Eu son inmortal. Contigo, xa está. Moncho! Ai, Moncho! Que temos un fillo vampiro, Moncho! Por suposto, así de primeiras pareceu algo raro, pero as probas non admitían dúbidas. Kevin era vampiro. Superada a sorpresa inicial, fomos descubrindo que o cambio non foi para peor. El di que é inmortal, pero eso hasta que non leva un coche por diante ou pasen 100 anos non íamos a ver nunca, pero eso sí, ten superpoderes que é unha cousa loca. Nalgúns tratados de vampirismo dice que teñen a facultade de transformarse en animais. Pois ese superpoder non sei se o ten. Agora, cárgache con 2 bombonas das industriales como se foran cacahuetes, Que bárbaro. E dorme nunha tumba, envolto nunha capa. Vai dormir, Puscas, vai dormir. Isso era antes, que daches anticuado. Agora, os vampiros de hoxe en día xa non fan eso. Son guapos, van ao instituto, non di unha palabra máis alta que outra. Eso sí, a dieta segue sendo a base de sangre. Mana. Mana, nós da mañá que temos na casa, don Anselmo, de polo de porco en filló, Filló é moita morcilla. O que de chuchar sangre das chavalas, pois igual co tempo valle vindo. Unha cousa, volvendo ao tema da inmortalidade, e como sabe que é inmortal? Bueno, pois, el di que ten tal potencia dentro que non cree que morra nunca. Bueno, eu non sei o que será. Agora, esta noite, hasta as 5 da mañán, teu pau, miña variada, ele e má Jéssica na habitación que parecía que estaban metendo erro. Mancho, Mancho, ti se sabes que a mí o tema do vampirismo interesoume sempre moito. Dille que vin que veña a falar comigo. Entre as cousas boas deste novo vampirismo está a educación. Nunca tan guiado foi Kevin José, non? Dixe que faja algo e faino iso fartos, Ana está encantada, normal.
O caso é que eu quería ser inmortal. Xa, polos bastonazos que lle dá a dona Hortensia, verdade? Non por iso. Bueno, sí, exactamente por iso. Ben, pois o que teríamos que facer o primeiro sería morderlle no pescozo. Como Drácula. Arrea, co de Drácula, tanto Drácula. Non, que estou falando de vampiros. Veña, vampiros. Ben, pois o primeiro voulle morder no pescozo, se lle parece ben, don Anselmo? Adiante, Kevin, adiante. Inocúlame a inmortalidade. Aí vai, Arreda! Fillo do Averno! Espectro! Que é o seu fillo Anselmo, dona Hortensia, aquí? Falo de ti, fillo de Drácula! Arrea, co de Drácula e co de Dráculo! Vampiros. Pero que fai con tanto allo, dona Hortensia? Encher o burato que che vou facer no peito con esta estaca, cabronazo! Mamá. Puxa! Puxa! Agarda, é unha cuestión personal. É por min. Mamá, deixo. Posesións! Neto de Drácula! Dona Hortensia, cuidado! Que pesada co de Drácula e que Drácula! ¡Socorro! Que foi, home? Pois que dona Hortensia que me quere clavar unha estaca no peito. Bueno, carallo, era outra despistada. Esa eran as películas de antes, agora os que clavan son os vampiros. Ademais, meu neniño, ti agora eres inmortal, non che pode pasar nada. Xa sei que son inmortal e que non me pode pasar nada, pero ti sabes o que ten que doer unha estaca no peito. Me cago en tal. Aí está dona Hortensia na ventana. Ai, non fuxas! Fillo de Belcebú, criatura do Averno! Vou acabar contigo con toda a túa raza! Señora, un respetiño que está na miña casa, Agarda, por favor, Kevin, antes de que che craven a estaca, mórdeme aquí. Xenerado, vai aquí lle morden as cocoguayas, só. Vai inmortal, Kevin, tómame. Aquí, bella do demo. Vai aquí a estaca. Quería lle clavar a estaca a meu fillo. Vai saber que sinte. Aí está, toma estaca. Que, pincho moruno? Pois hai xente que vai ao cine, non te carallo. Dona Hortensia foi a urxencias ca estaca chantada nas costelas, pero sacaronlle listo, sin problema ningún. A bella sí que é inmortal, carallo. E o resto metémonos todos a vampiros. A mí gustame, eu sigo comendo carne de churrasco, por favor, eso que non falte. Eso sí, cargolle máis só criollo. É de chuchar sangue de polos na nai, por favor. E don Anselmo, R que lle mordo ao pescozo, me home. Eu voulle dando largas, porque mete a dentadura nese pescozo. Bueno, amigos, e así acabamos con esta peripecia terrorífica. Que, mentín ou non mentín? Terror en estado puro, Vouche dar eu a ti terror en estado puro. Pero con quen falas, mo? Cousas miñas, cariño. Cousas túas. Como che anda a cabeciña, mi madrina? Mamá, ten razón, estás trastornado e perdido da cabeza. Pero por que lle falas unha parede? Pero, a ver, non ten nada de paranormal nin maligno. Faino moita xente. Mira, pasa para arriba, de cabezas para o psiquiatra. Veña! Boas noites. Pasa. Si, o que me facía falta. Cun tolo chega, veña, vamos! Boas noites, Pasa, boas noites, pasa para arriba!